Só 7 dos 49 pesqueiros que solicitaron axudas polo paro biolóxico do Xurelo recibiron axudas. Os armadores recorrerán para poder recibir estas compensacións ao deter a súa actividade. Unha das especies máis importantes para o cerco da comarca é de Galicia e o Xurelo. Sen embargo, dende hai case 2 anos non se pode capturar este peixe azul na zona 8C. Debido a isto, a actividade dos cerqueiros reduciuse, polo que medio centenar de embarcacións solicitaron axudas ao Ministerio de Pesca por este paro biolóxico do Xurelo. Sen embargo, só 7 recibiron. Pois nada, que estamos un pouco decepcionados cos barcos que quedaron fora das axudas do Xurelo pola 8ª C. Non é entendible, máis que nada, porque os barcos estaban parados justificando que era pola parada do Xurelo da pesca da 8ª C. Tendo os barcos parados co rol entregado, parece ser que hai varios requisitos que non foron admitidos. A hora de optar ás axudas é nos que afondou o patrón maior de Portosín. Como, por exemplo, ter a caixa azul encendida. Bueno, pois posiblemente pode ser eso, que os barcos non tiñan a caixa azul encendida, máis que nada porque os barcos están parados, non teñen electricidade, entonces a caixa azul traballa con electricidade. Pero si está o rol entregado, si temos constancia de que os barcos estaban parados, eu creo que hai que facer unhas alegacións pertinentes para que podan traballar estes 37 barcos que quedaron sin as axudas. E afirma que esta situación non é nada positiva para os armadores nin para os profesionais. Un pau bastante grande, xa que se parou para tomar as medidas necesarias para cobrar esta subvención. Os armadores afectados poñeran as súas reclamacións comprendendo que sí que estiveron parados. O Ministerio de Pesca detallou barco por barco os motivos polos que se negaron as subvencións. A 19 ao ser incompatibles coa percepción de outras axudas para a mesma finalidade, mentres que a outros 17 justifícase por non manter acendido o dispositivo de localización de buques. Polo tanto, o Ministerio, encabezado por Luís Planas, repartirá 162.700 euros a 7 buques, un 5,5% dos case 3 millóns de euros consignados para a flota de cerco e de baixura polo paro biolóxico do Xurelo.